que Paqui chega desde A Coruña, que ela ten 67 anos e que está viúva. Dinos, Paqui, que sen Ana Garimo non son ninguén. Estás viúda hai case 30 anos e soa dende hai máis ou menos 2 anos. E disnos, quero deixar de estar soa xa. Por que tomas esa decisión, Paqui? Bueno, en principio porque sempre estuve cuidando a xente enferma. Mentres coides a xente enferma, ti non tes vida. E logo, mentres estás aí, non te das conta do que hai. Pero logo, cando te quedas sola, sales, divirtes, te bailas, tal, pero cando chegas a casa estás sola. E xa non é non ter con quen falar. Ti dis, non teño a quen escoitar, nin que me escoite. Non, nada. Nin unha cousa, nin outra. Falas mesmo de sentirte coa sensación de abandono. En parte, sí. Pero, bueno, tampouco podo decir que sea un abandono. Sí, por certas partes, sí. Son marcas da soidade, Paqui, moitas veces. Sí, quizá da neñez. Claro. Que de nena fun feliz á miña maneira, Logo repasaremos a túa vida, a túa infancia, Paqui. Esa soedade golpeate, como din tantos convidados e convidadas que pasan por aquí polo programa, especialmente pola noite, porque dis, durante o día aínda collo o coche e distráiome por aí. Pero de noite sorpréndeme esta frase que dis, vexo a vida igual de escura a esas horas. Sí. Por que se che fai tan dura a noite? Simplemente porque é escura? Non, porque eu son unha persona que me gusta moito comunicarme, me gusta falar, me gusta que me escoiten, me gusta... Eu necesito que unha persona me dé moito cariño, que me acolla, e cando me vexo sola síntome moi vacía. Moi vacía. E dende que quedache soa, dende que rematou a última relación, non tentaches buscar esa compañía de outra maneira? No, intentar, como no, pero sí, tuve algún rollete de tal, pero no. Pero no, non funciona porque non funciona. E nas redes sociais tampouco? Nada, eso non me gusta, eso odio. Eso odio. Pero por qué? Pasouche algo? No, por oídas, simplemente. Por oídas. Describiste, además, como unha muller romántica. Moi romántica. Me encantan os pequenos detalles, non os grandes, os pequenos detalles. Por exemplo? Se me regalan unha rosa, aunque sea de plástico, me gusta, pero se me acollen nunha silveira e me dan con cariño, tamén me gusta, en vez dun ramo aí de todo o centello. Eso sí que me gusta. Eu agradezco un montón. E me gustaría tamén ser a persona que estivera comigo, porque xa tuve unha que era así, que me fixera desa mesma forma. Mais ou menos, igual nunca se pode facer. Claro, un compañeiro detallista. E, ademais, vese que é unha muller que lle gusta arreglarse. Ah, sí, son moi coqueta. Tamén me gusta que a persona que este ao meu lado, eu teño collido algunha persona que estaba así un pouco, non abandonada, pero, bueno, o aire de cada un. E así que botaba un mes comigo xa non parecía o mesmo. Hasta a xente yo notaba. Sí, pero, aparte, a xente inteligente se deixa cambiar. Pechate con unha persona que é torpe non se deixa cambiar. E bailar, gustache bailar? Ai, gustame moito. A bofé que sí. Sí, non me gusta estar quieta. E bailas ou saes a bailar coas amigas? Sí. Son máis veciñas que amigas. Non, son algo de todo. Teño un vecindario estupendo, pero que me acollen, que me axudan, se teño un problema se me ofrecen, fago chesto, fago cho outro, me ofrecen a comida, incluso. Tes boas veciñas, eh? Sí, moi boas. Pero tuve unha suerte que xa desde nena onde vivín sempre tuve boas veciñas. Non sei se é que daba moita pena ou que era moi cativa. Bueno, pero está ben ter esas veciñas, amigas, con quen sair a bailar cando te apetece. E que máis te gusta facer no teu día a día? Que faz? Bueno, gústame leer. Gústame... Non teño ahora mismo con eso, pero gústame moito xogar as cartas ao tute, pero competir, non xogar por xogar, non tirar as cartas aí, nin trampas, nin... Non, gústame xogar legal. Pero pelear por ganar, normal. E gusta ir ao ximnasio? Ai, moito. Sí? Vas moito ao ximnasio? 2, 3 veces á semana. Estás en forma. Bueno, podía estar mellor. É que Marcial pensa que 2, 3 veces de xinasio a semana, que é moito, eso non é moito, é o normal. A min eso pareceme...
Ti si chegas a porta do xinasio andando, un día e xa está. Mira, eu matriculeime moitas veces no xinasio. E non fuches? Fun. Sí, pero volviche. A primeira vez matriculeime en karate. En karate? Sí. Pero hai que mirar no que se matricula un, antes de... Foime moi ben ata que levei a primeira malleira. Home, era karate. Entón aí pensei, dixo, pero a ver, hai necesidade desto. O sea, teño que pagar ainda por riba que me mallen, non volví. Pero apuntaste a outra actividade, non fai falta... Andar así de vez en cando. Andar, ai. Pero fíjate, eu creo que Marcial non escolle ben o gimnasio. Aí está. Porque eu escollo o gimnasio. E resulta que eu vou ao gimnasio, á piscina, pero falo co que está ao lado, falo co outro que como fai aquelo, cando me meto na piscina digolle, a mí non sei nadar, podíasme enseñar ou podíasme levar? Aí está. É que deso se trata tamén de ir ao xinasio, porque ás veces... Claro, eu contacto sempre con alguén, e non é que vexa, o que máis me gustame moito as relacións que as mulleres, porque dicen que as mulleres que somos moi falsas, eu digo que non, porque a min as mulleres cando me dicen, mira, facemos isto, faiche falta isto, e teño sempre ali. Claro. Pero, bueno, a fama é como a da sogra. Eu podo falar da sogra porque como non a teño... Claro, pero é o que dicimos, Paqui, é un xeito de relacionarse. Porque Socializar. o mellor vas para unha clase e sales do xinasio 2 horas e pico despois. Claro, pero Marcial seguro que vai pensando no ferro. E dalle ferro, pero iso... Non, ti tens que cambiar o ferro por unha goma Por outra cousa, ronda. efectivamente, adaptalo. Mira, Paqui... Mira que cara puxo. Vai ser que non. Vai ser que non. El mesmo